Este é o panel informativo que o Partido Popular de Poio repartirá polo municipio. Os populares colocarano naquelas zonas máis abandonadas polo goberno local, zonas que se determinarán seguindo un protocolo. Esta señalización non se vai a colocar por todo o Poio de forma indiscriminada e de forma improvisada. Isto, para colocar esta señalización, existe un protocolo. Cal é o protocolo? Primeiro, se vai a colocar naquelas zonas donde os veciños ou o Grupo Municipal do Partido Popular ou outro calquer grupo fixeron a petición formal no Concello, quer decir, ou ben por rexistro, ou ben por liña verde, ou por outro tipo de formatos, e que exista constancia que se fixo esa petición, e que despois de esperado un tempo prudencial donde nos consideramos que se lle podría haber dado resposta, pois que os veciños sigan esperando. Os populares pretenden denunciar así o abandono que sofren algunhas zonas de Poio por parte do goberno local, poñendo foco na falta de servizos básicos nalgunhas parroquias e nas demandas máis repetidas polos veciños. A primeira sinalización que se vai a colocar, que será seguramente entre o viernes e o sábado, máis ou menos, por vai a ser nunha zona que a día de hoxe os veciños, despois de 25 anos dun goberno do BNG e outros tantos de coalición entre PSOE e BNG, pois a día de hoxe siguen sin auga e sin saneamento. E en unha época como este verán con tanta sequía, sin chover, pois moitas persoas a día de hoxe pois teñen problemas pois para algo tan básico como darse unha ducha cando eles queiran. Logo, eu creo que hai que ser un pouco serio. Vamos a empezar primeiro cos problemas básicas, auga e saneamento, e despois tamén temos algúns problemas moi sorprendentes que cando a xente ve esa señal se vai a sorprender moitísimo. Despois de trasladar as demandas dos veciños ás comisións e plenos, o voceiro popular cre que esta é a única solución posible a todos os problemas denunciados. O único que nos queda é pois denunciar públicamente con este tipo de señal e ter a esperanza que unha vez que vesen esa señal e para que non bote moito tempo esa señal colocada, pois que den resposta a eses problemas e así nos retiraríamos, en este caso, adecuadamente este tipo de señalización. Ángel Moldes incidiu en que esta é unha iniciativa pensada para amosar o malestar dos veciños e, por iso, fixo un chamamento á cidadanía. Desde aquí facemos un chamamento a calquer colectivo, a calquer veciño que entenda que despois de facer unha petición, repito, formal, ou ben por rexistro, ou ben por outro tipo de canle que existen hoxe en día no Concello, si ven que non lle deron resposta, pois nos estamos abertos a calquer tipo de chamamento, nos desplazaríamos e nos analizaríamos a situación e colocaríamos este tipo de señalización.